Sensacións contradictorias en esta celebración do Día Mundial do Teatro. Por unha banda, estamos na rúa, todas as asociacións unidas do sector, pero por outra banda, todo o que temos por diante non deixan de ser reivindicacións. Nós non somos alleos a sanidade ou ao sector naval ou a educación, non somos unha illa aparte. Nos, os artistas, non estamos sós. En este feito comunitario comémonos e bebémonos uns aos outros. Como podemos, pois, querer que a gexucitación deste noso acto caníbal se distancie do humano, do seu riso e do seu pranto? Non podemos alimentarnos de emocións humanas pensar que estamos sós.